Antes de nada, moi feliz 17 de maio a todas e todos vós. Hoxe, como sabedes, sería un día que no Instituto, estou certo, pois estaríamos lanzados de actividade, de reivindicación, de recoñecemento da lingua galega e tantas persoas que traballaron para, como dicía Álvaro Cunqueiro, a nosa lingua tivese 1000 primaveras máis. Pois, bueno, dadas estas circunstancias tan excepcionais, verdade, deste ano, pois nos vemos obrigados a transmitirvos, pois a través desta canle da biblioteca, pois un pouquiño, unhas 4 trazos sobre a figura de Ricardo Carballo Calero, que, como sabedes, é o autor homenaxeado deste ano. Ricardo Carballo Calero nace en Ferrol no ano 1910. Será tamén nesta cidade na que curso o bacharelato antes de marchar a Santiago e entrar en contacto cos movementos galeguistas daquele entón. Será nesta cidade na que coincida cos mozos do Seminario de Estudos Galegos, organización de defensa da cultura e investigación da lingua galega na que Carballo se implicará de maneira moi activa. Carballo Calero supón un elo entre a xeración nós e as xeracións de posguerra. Será precisamente neste ano 1936, ano no que estoupa a barbarie da Guerra Civil, que Carballo Calero estaría en Madrid. Ao igual que Castelao, que tamén se atopaba en Madrid naquele entón, Ricardo Carballo Calero non foi alleo á barbarie da represión fascista. Foi condenado a 12 anos de prisión por un tribunal militar. E non será ata os anos 50 cando ao redor do Grupo Galaxia se produce unha certa apertura para a defensa da cultura do Magal. Ricardo Carballo Calero será parte activa deste movemento e os seus posicionamentos en favor da cultura, da reivindicación da lingua galega e un pouquiño máis tarde de achegamento á ortografía e á realidade do portugués serán unha referencia a todos os outros. Poeta, narrador, dramaturgo, ensaísta e obras como a Historia da Literatura Galega de Ricardo Carballo Calero supoñen referencias fundamentais na investigación das nosas letras. Este ano lembramos a don Ricardo neste 17 de maio. Estamos convencidos que don Ricardo estaría ben orgulloso de escoitar aos mozos de Illa de San Simón recitar estes fermosos poemas en lingua galega. Sempre Carballo Calero, sempre 17 de maio.